as máquinas e as súas funcións. Sabes que son as máquinas? Son ferramentas que nos axudan a facer os traballos máis fáciles. Imos coñecelas. As máquinas poden mover cousas, levantar pesos e todo con moi pouco esforzo. Hai máquinas simples, como os engranaxes ou pancas, que teñen poucas pezas e fan traballos básicos. Tamén hai máquinas complexas como reloxos, que están feitas de moitas máquinas simples traballando xuntas. As máquinas necesitan enerxía para funcionar. Esta enerxía pode vir da electricidade, dos combustibles e incluso da nosa forza. As máquinas están por todas partes e fan o noso mundo máis doado e divertido. Atrévete a aprender máis sobre elas.